Ben, aí o que trasladamos, tanto na patronal como na primeira reunión que tuvemos cos sindicatos, é que observamos, pero non é unha cuestión só de Galicia, mesmo os problemas que vostede plantexa non son só de Galicia, pero si observamos un certo desasuste entre a oferta e a demanda de emprego, non? E ten que ver con determinados colectivos. Eu creo que aí Galicia, a Xunta de Galicia, pois está traballando ben, saben que temos unha ferramenta de inteligencia artificial para tratar de detectar as demandas das empresas e ao mesmo tempo tamén a cales son as posibilidades de traballo por parte da xente desempregada. Non? Nese ámbito, creemos que hai que avanzar na formación para o emprego, estamos falando pois na necesidade de xustar moito máis a cualificación dos nosos traballadores, hai formación profesional dual, hai ciclos, hai que avanzar nas microacreditacións para ser capaces de dar esa formación o máis específica posible. En ese ámbito, lóxicamente, temos que centrarnos naqueles colectivos que teñen máis dificultades de inserción. Os dous que vostede mencionan pois son dous especialmente preocupantes, se me permite, por suposto, os maiores de 52 anos, pero tamén o paro juvenil a xente xove.